Sube la miña garganta. Sube la miña garganta. Ay, se está como a deixe. Ben, seguimos en Cans, estamos agora aquí con David de Salvado, que vai ser outro dos que pasen polo Jaliñeiro aquí, ao lado da sala multiusos. Bueno, se ves que o teu proxecto é solidario, non, David? Que vas facer aquí hoxe no Jaliñeiro? Pois vamos a presentar un vídeo que fixemos na miña casa, un vídeo da miña vida, e vamos a modificalo según nos pete aí a Juan Malodo e eu. E despois vou presentar 4 temiñas do novo traballo que se chama Lobos, e a ver que vos parece aquí no Jaliñeiro. Ese traballo xa está a venda, ou ainda está en proceso de... Está na fábrica, o día 16 do mes que ven sae, de xuño, espero que vos guste a todos, vamos. Este ano, de todas maneiras, non estiveches só traballando nese proxecto, porque, bueno, ves, o ano pasado estabas colaborando con Kepa, no tema de Galiza, tamén estiveches, se non me equivoco, metido en Rústica, tamén nese proxecto que hubo aí, agora traballo en solitario, non paras, eh? Bueno, que neste país ou non paras ou te paran. Entón, hai que poñerse as pilas, senón non hai maneira. É a única maneira de estar activo e facer moitos proxectos. Como é a liña? Que nos podes contar do traballo en solitaria? Porque escoitamos... Bueno, sabemos, a túa liña sempre foi unha liña dende o tradicional, pero... Ou doutro xeito, dito mellor. O sea, unha ollada contemporánea ao que se facía, non? De sempre na nosa música. Eso é o que coñecemos de ti. Van por aí este novo disco, vai tamén por aí, ou vai haber algún cambio? Penso que a estética é unha estética moi actual según a ollada de David, a miña ollada, non? Pero está baseado totalmente no folclore, en temas que aprendín eu nas aldeas coas señoras, e visto dunha maneira moi, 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 moi romántica, o sea, do que eu espero e quero que pase no folclore. Ese é o que un pouco vou mostrar, non? Non se queda nunha pandereta e nunha voz, senón todo o universo que eu creo é un pouco como quen debuxa unha seta que a fai máis bonita, non? Pois un pouco idealizar o folclore. Para min é un pouco este traballo, a idealización do folclore popular, non? Pois moi ben, deixamos vos entón con esa idealización romántica dese universo baseado no folclore popular, pero moi moderno, que presenta David Salvado aquí hoxe en Cans. Bye.
ay, la, la, la.